hoxe falaremos, ollo coidado, dunha afección que ten moita xente aquí en Galicia que pode ser perigosa, a apnea do sono. Cada vez hai máis persoas que a sofren, que durmen con respiradores para tratar de paliar os seus efectos e que ademais ata transmiten datos en tempo real. Adela. Bo día, Rocío. Pois sí, efectivamente, este é o caso de Ovidio, un veciño de Monforte que utiliza este dispositivo CPAP que estades vendo, que é unha máquina con mascarilla que o axuda a poder descansar mellor polas noites. Ovidio, dende que utilizas esta máquina, a túa vida mellorou, non? Pois completo, por 100%. Incluso sin durmo sin ela, pois é que ao día seguinte non son persona. Esta máquina, como funciona? Porque creo que non suministra oxígeno, non? Non, é moi fácil, moi sinxela, leva aquí un filtro por atrás, un filtro para filtrar o aire, límpase pues cada 2 días ou así, podese lavar, secar ou limpialo, aspiralo. E, pues nada, moi fácil, esta mascarilla solo para nariz. Vale. Isto polo. E colócalo pola noite, pero é fácil de colocar ou non? Sí, isto clarísimo, mira para aquí. A ver. Fácil, polo así, aí, adapta a ver, darlle a este botonciño, E comeza a funcionar, non? O que fai esta máquina, para que a xente da casa entenda, é tomar o aire do ambiente, filtralo e bombealo cunha determinada presión, verdade? A presión é que simplemente a que ponga aquí a 11. Tu verá baixaron, incluso porque foi a de revisión, este é a presión que ten, 11. Tu verá 13, baixaron a 12, depois a 11. Supoño que para dormir boca arriba ou podes... No, de lado, de calquera, ver boca abaixo, de lado, boca arriba, como queiras. Además, isto como giras, adapta, móveste sin problema. A base é o costumbre, eu nunca me lío con ela, vai moi ben. Eu a deitarme, se quero, vexo que me pega o sono, polla e a dormir. Dices que costume porque levas case 11 anos utilizando esta máquina. Sí. E como che diagnosticaron esta apnea do sono? Bueno, collía, eu acababa de comer e, quedábame dormido. Iba conducindo e, bueno, vía que a veces daba bandazos, e entonces, pues, bueno, fui ao médico, fixeronme un seguimiento, fui a dormir a Lugo, cunha maquinita, fixeronme un seguimiento, entonces, aí me aconsellaron poñer a máquina. Eu xa tiña un irmão que a tiña anteriormente e dixeme que era maravilla. Dende aquela a túa vida mellorou gracias a esta máquina. Moitísimas gracias, Ovidio, pola túa testemunha. Xa vedes, compañeiros, como é vivir con a apnea do sono, un trastorno que é máis común do que parece. Pois grazas, Adela, e grazas Ovidio por esta testemunha, porque claro, estaba pensando, escoitando Héctor, que él, entre aspas, tivo sorte decatándose de que tiña esta afección, porque moi atentos na casa, que estímase que hai 2 millóns de persoas, agora mesmo en España, que sofren apnea do sono e non o saben, É que non o saben, porque realmente ti, claro, non hai algo, non é como unha dor que ti teñas, non doeme o cóbado, ou eu vomito polas mañás, non, é algo que ti realmente non te das conta, a non ser que a persoa que durmo ao teu lado che diga aí que polas noites deixas de respirar, parece que te olvidas de respirar, non? Ou que ti realmente polos síntomas, como veíamos aí, que se quedaba dormido, que despertábase de mal humor, que eses síntomas que che poden alertar de que igual está sufrindo esta apnea do sono. Pero que é apnea? Porque ademais hai tipos tamén, non? Sí, hai 2 tipos de apnea. Hai unha que é a central e outra que é a do ronquido, que é a máis habitual de todas. Para iso temos por aquí esta cabeciña para ir explicando. Porque realmente o que facemos cando temos apnea é que estes músculos da gorxa que vemos por aquí reláxanse. Entón, claro, quedámonos dormidos, os músculos reláxanse e prodúcese o ronquido, esa clásica vibración que todos coñecemos, porque aquí, cando ten que pasar o aire por esta estructura, pois estes músculos están comprimindo, entón aquí deixa de pasar o aire. Que é o que ocorre neste caso? Claro, que estás roncando normal, estás... e de repente... quedas aí, quedas sin respirar durante 10, 15, 20 segundos, e cando levas 10, 15, 20 segundos sen respirar, volves e volves outra vez a respirar. Hai persoas que nesa pausa despértanse sobresaltadas e non saben realmente o que ocurriu, simplemente que saben que cando están dormindo tranquilamente pola noite, ás veces despértanse sobresaltados, non saben nin por qué, e logo, bueno, volvo a dormir. Entón, son eses pequenos síntomas os que hai que estar alerta, a non ser, como digo, que alguén o que está ao cheu lado te diga que paras de respirar, vaya susto me deches, pero claro, aí tes que a outra persoa que estea pendente e que non se durma antes que ti. É unha curiosidade, quen sofre máis apnea, os homes ou as mulleres? Os homes, normalmente incluso triplican
duplican o número de casos os homes que as mulleres. Pensa que, por exemplo, na área solo de Pontevedra Salnés hai 5.000 pacientes con tratamento de apnea na súa casa porque teñen esta apnea do sono e, como decimos, a grande maioría deles son homes e a grande maioría deles tamén teñen sobrepeso, que imos falar despois da importancia de perder peso para evitar estes ronquidos e esta apnea. Claro, pero preocúpame, Héctor, a xente que vive soa, porque claro, nos dicías, non, se sofres apnea, alguén che dá co cóbado, vale, pero que síntomas, sobre todo xente que este soa na casa, lle ten que alertar de que poden estar sufrindo esta apnea? Pois mira, o primeiro del é que ti durmes, por exemplo, o número de horas suficientes, 7, 8, 9 horas, e te levantas pola mañá, pero realmente ti non descansache. Ti levántate pola mañá, estás con dor de cabeza, estás con malestar, con esa irritabilidade, dificultade para concentrarte, todos eses síntomas de pasar unha mala noite. O sea, todos sabemos o que é unha noite que dormimos poucas horas e como estás o día seguinte, pero isto todos os días da tua vida, porque todos os días vas facer esas pausas. Sobre todo a somnolencia, é moi habitual. Ti, como decían no vídeo, como decía o vídeo, quedábame dormido despois de comer, quedábame dormido conducindo, quedábame dormido... Sen canto ti paras un pouco e te sentas, quedaste dormido e tes todos estes síntomas, ollo, porque igual está sufrindo esta apnea de sono e realmente cunha proba moi sinxela que se pode facer ou ben na casa ou ben no hospital podemos saber se está sufrindo esta apnea do sono. E por que se produce este fenómeno que nos estás contando? É dicir, hai algúns factores de risco que poden desencadeala? Hainos. O primeiro deles é o sobrepeso. Pensa que 7 de cada 10 persoas con apnea de sono teñen obesidade. Entón aí xa nos está alertando dun problema. O segundo factor de risco, o tabaco. O consumo de tabaco tamén vai empeorar este problema, que pensa que este problema respiratorio da apnea do sono é o segundo problema respiratorio máis importante de Galicia. O primeiro é a EPOC e o segundo xa sería esta apnea do sono. E logo xa por último ter o pescozo curto. Se temos estas tres cousas, o pescozo curto, consumo de tabaco e o sobrepeso, ollo, porque é moi probable que polas noites fagamos esas pausas. Se a todos estes factores de risco lle sumamos todos eses síntomas de, pois mira, eu cumplo as tres cousas, encima pola mañá estou canso, quedome dormido, é moi probable, imos pedir cita no médico porque é moi probable que teñamos que facer a proba a ver se hai apnea do sono que ten tratamento e, como veíamos no vídeo, o tratamento é moi eficaz. Pero que pasa, Héctor, se temos apnea do sono e non facemos nada? Que consecuencias pode ter? Pensa que hai moita xente que ou ben ou non se adapta á máquina, é dicir, é que un dormir con eso, non me adapto e non a usa ou realmente está sin diagnosticar. En ese caso, que consecuencias temos? Primeiro, máis risco de infarto, máis risco de ictus, máis risco de ter diabetes tipo 2 e, sobre todo, tamén máis risco de hipertensión. Pensa que hasta o 40% das persoas que teñen apnea do sono teñen tamén hipertensión. Hipertensión que lles mellora en canto empezan a tratar a apnea do sono. Así que penso que compensa mirarse, compensa tratalo e, se o temos, empregar a máquina. E haberá que nos este escoitando e diga, a ver, Héctor, que teño que facer para diagnosticarme de apnea do sono? Pois mira, hai dúas probas que se poden facer. Unha é a polisomnografía, que é basicamente ir a dormir ao hospital. Ti como dormir na casa... O vídeo que sí, contaba, tal cual, damos che Adela. cita e ves ao hospital, pero ves a dormir. E ali hai un enfermeiro que está pendente de ti toda a noite, pero claro, non só vai mirar como durmes, vai mirar os movementos musculares, vai mirar tamén se realmente faz pausas respiratorias, vai mirar o nivel de oxígeno en sangue, todo eso mentras durmes. Que ti dis, pero é que un hospital non dou dormido, non son capaz. Bueno, pois hai unha máquina que che vamos prestar e que ti na casa podela empregar para dormir tranquilamente no teu ambiente e que tamén vai monitorizar se realmente necesitas poñer esta máscara para dormir todas as noites, que como vemos, ao principio pode realmente asustar un pouco, pero unha vez que unha vez que te adaptas a ela, pois ao final... Este é un respirador como que tiña o vídeo aí no, exactamente igual, vemos que igual, deixámoslo por aquí enganchadiño. Vale. Eu non teño tanta práctica como o vídeo, porque non a uso, pero sí que é certo que ao final ti deixa la posta, isto queda apretadiño aquí no nariz, e realmente ti podes dormir tranquilamente, podes falar tamén, isto que fai é meter aire a presión por aquí polo nariz, consigo unha presión respiratoria positiva para que ti cando a poñas meta aire a presión. Así nese momento no que ti faz esa pausa, isto está metendo aire con forza e xa non faz a pausa. Pero mira, a textura non é nada incómoda, O para sea, nada. Porque é verdade que asusta, non? Vela así na pantalla, pero certo que non pesa, e ves que non? incluso a parte que vai pegada no nariz, que vai arrimado no nariz, ves que é blandiña e que se vai adaptar moi ben. Antes as máscaras que había, así que ocupaban nariz e boca, eran máis grandes, Sí, pero bueno, pero agora nada. hai moitas persoas que poden empregar esta
simplemente Pois do nariz quédese con e que é moito máis cómodo. Este é o único tratamento que hai fronte á apnea do sono? Hai máis tratamentos. Pois en chegar a este sería o tratamento último, xa cando os outros non funcionaron. Hai unhas férulas que son como estas que teño por aquí, que se chama férula de avance mandibular. Que é o que pasa? Tipos esta férula para dormir é parecida á férula de descarga da que falábamos outro día, pero este é un pouco diferente. O que fai é cambiar a forma da mandíbula, é dicir, o que fai é, nós cando pechamos a boca, chamamos así, e o maxilar inferior queda un pouquiño por detrás dos dentes de diante para que poda pechar ben. Isto que fai é traccionar a mandíbula para diante cando a poñemos para así, ao fazer esta pequena tracción cara diante do noso maxilar, que pase un pouquiño mellor o aire. Claro, non é a solución da máscara, é unha solución que, bueno, nalgúnas persoas pode funcionar ben, pero máis importante, sí que é certo que se nos diagnostican e temos que montala, temos que usar a máscara, temos que adaptarnos a ela, fai un pouquiño de ruido ao aparato, eso é certo, non o vamos negar, pero a túa calidade de vida vai mellorar moitísimo. Vas deixar de quedarte dormido todo o día, vas estar fatal, vai desaparecer esa dor de cabeza, ese cansanzo, todos eses síntomas, e mesmo vai disminuir o risco de hipertensión, ictus e infarto. Pois maravilla, non hai dúbidas por na balanza, non, pros e contras, porque entendo esa última pregunta, Héctor, que isto ten cura ou xa vas a ser, digamos, un enfermo crónico se tes apnea do sono? Pois mira, de feito fixeron un estudio en Cataluña fai moi pouco tempo e viron que se consigues baixar de peso, é dicir, se consigues, de feito, temos o caso deste coñecido streamer Ibai Llanos, que tiña unha máscara destas, dormía cunha máscara destas, e gracias a que agora baixou moito de peso, conseguiu deixala. Anda, non sabía, xa non necesita esta máscara da apnea do sono, así que, igual que conseguiu Ibai, pois podemos conseguilo nós. E de feito fixeron este estudio no que viron que rebaixando de peso 4 de cada 10 persoas deixan de empregar a máscara porque deixan de facer apneas do sono. Pois así que temos aí na nosa man esa solución final. Pois moi interesante todo o que nos contas, Héctor. Temos preguntas da xente sobre este asunto. A ver que dúbidas nos plantexan, aí está aí. A ver se son capaz. Moitas veces cando vou, non axúdame. Cando vou conducindo, ten os lentes, señores, non. Dame o sono. Pode ser un problema de apnea? Pois pode ser. De hecho, de feito, veíamos o que nos contaba o vídeo. O que nos contaba o vídeo, que vai conducindo, que se queda dormido habitualmente, aínda que dormira ben, porque se ti dis, bueno, é unha noite na que dormín pouco, non, se ti dormiche ben e dormiche as horas suficientes, pero aínda así, quedaste dormido vendo a tele, falando sentado nunha sobremesa, ollo, porque pode ser moi probable que teñas esta apnea de sono e se pode tratar e recuperar a túa calidade de vida. Pois máis dúbidas que nos chegan para ti. Recomendáronme mercar isto para roncar menos. Funciona? Ai, Dios mío, pero isto que estaba vendo ben a xente na casa. Que é isto? Pois mira, son unha historia que venden agora por internet destas cousas que tanto nos encantan, que vexo que tamén lle chegou a este espectador. É como unha especie de banda que tipos, como esta banda da máscara, pero sen máscara, ou seja, realmente para que tirar da papada para arriba cando estás dormindo, non? Basicamente, tamén hai quen di que lle axuda a reducir a papada, todo isto non sirve para nada. Ou seja, realmente non tires os cartos con isto porque non vai conseguir que deixes de roncar, nin que ronques menos, nin que te deixes de ter apnea. Así que non caigas nesto. Non vale. Veña, imos a por máis preguntiñas da xente. Estou embarazada e o meu marido di que teño apneas. É normal? Pode ocorrer durante o embarazo. Isto non quere decir que teña apnea do sono e que teña que tratala xa de por vida. Sí que é certo que, claro, durante o embarazo, ao final, aumenta o volume, o neno está ocupando espazo, o neno está presionando o diafragma e presionando os pulmóns, e pode ocorrer que esta persoa ronque ou incluso que faga algún apnea de vez en cando. Se cando remate o embarazo este tipo de pausas e de apneas siguen, aí sí que xa teríamos que velo e teríamos igual que tratalo. Pero, mentras ese embarazo, se está na recta final do embarazo, é algo que pode ocorrer. Veña, unha última pregunta rápida, que sobre este tema está vendo moitas cuestións. Lin que o consumo de alcohol empeora a apnea, é certo? Pois falábamoslo antes na outra mesa, non? Dese consumo de alcohol que non é positivo para nada na vida, e si é certo que tamén o consumo de alcohol vai empeorar a apnea porque fai que se relaxen os músculos da gorxa cando estamos respirando, eses músculos respiratorios relaxanse un pouquiño, va a roncar máis e podes ter máis apnea. Héctor Castiñeira, moitas grazas como sempre por explicarnos todos estes asuntos de saúde.